Hoxe gravamos a segunda parte, non, un novo capítulo, pero no mismo día, da Moci Radio, aquí na casa de Porta Aberta, como dicía. Estamos pechados en As Pedras estos días hasta o 31 de agosto. Ainda que isto igual emítese cando xa está aberto. Entonces, esta segunda parte igual seguro que xa se está emitindo cando está aberto. Así que estamos abertos, vale? Xente, estamos abertos para todos e para todas vos, para que vos acheguedes. Segundo programa, damos a benvida á mesa de novo a Adrián Baliño, que vai estar co seu concurso sobre oleiros, a Kiko González, que vai nos ter con esa sección musical de Dando a Nota. Moi boas, que tal? Moi boas, que tal, Kiko? E damos de novo a benvida e as grazas por estar aquí, que quiso quedar a esta segunda grabación, a María José Santos, que é a concelleira de Xuventude e Ensino do Concello de Oleiros. Bueno, primeiro, antes de nada, para que non se me olvide, que antes se nos olvidou, entonces tamén quería dar as grazas a Nacho Varela, que está aí aos mandos, que grande, tanto gracias, é a persoa que está aí sempre facendo que todo sone ben, que todo despois se oa perfectamente nas nosas casas, a nivel audiovisual tamén, e todo o traballo que se fai despois da grabación, porque aquí vimos, sentámonos a mesa posta e logo marchamos e despois chéganos un vídeo. O traballo invisible. O traballo invisible é que é tan importante, o máis importante. De feito, estábamos facendo un vídeo, vos acordades das entrevistas na rúa? Das entrevistas na rúa que gravamos en marzo. Moi bo, por certo, o vídeo encantou. En maio, gravámoslo en maio. E como non temos a un superproductor como Nacho detrás, tardamos 3 meses en postproducilo. Así con la tontería, quero decir. Temos a outro superproductor. Temos a outro superproductor, por certo, moi bo. Digo eu. Pasa que tardamos tanto porque incorporouse máis tarde. Claro, sí. claro. Ales Foi Liñares, a posteriori. Ales Liñares, moitas grazas a Ales Liñares polas túas ganas e polo teu tempo dedicado a ese vídeo, pero sí que outro día comentámoslo unha vez de non volvemos facer un vídeo se non o posproduce Nacho, polo menos. Quero decir, non me acordo con quen o falei ou algo así, porque nos levou tanto tempo que pensei que morríamos, Digo, non vamos sacar este vídeo adiante. Pero xa veredes, estadevos atentos porque é un vídeo moi chulo sobre o financiamento da educación. Aí que estes rapaces saíron á rúa a preguntar que opinaban sobre o financiamento da educación. Aí con dous, iba a dicir con dous, non sei o que dicir porque todo vai quedar sexista. Entonces, con ganas. Con dúas ganas salimos á rúa. Veña, correcto. Damos paso á primeira das seccións. Hoxe, cun pequeno cambio, non, Adrián? Sí, hoxe en vez de 4+1, debido á alta demanda que había nos comentarios, pues puxemos 5+0. 5+0. Van a ser 5 preguntas igual, pero a de máis un para o público. Como non fai nadie, ni nadie comenta nada, pois claro, dixemos. É que María José igual, a miña sección era 4+1 porque... Sí. Que igual non estabas pillando a broma. Sí. Vale. Entón puxemos 5+0 porque total, para que nadie comente nada nos comentarios, pois estamos a mesmo. mesmo. Ou non a saben ou non queren gañar a camisola. Non, eu creo que temos pois igual están nos escoitando en torno 1,5 millón de persoas, claro, máis ou menos, pero todas os sábados en Radio Oleiros. Entonces, o ser todas os sábados en Radio Oleiros, cando facemos en FM, non teñen a posibilidade de escribir ou algo, sabes? Se puxéramos de premio un vale para unha cena, non sei que, xa verías como... Igual non, sabe Dios. Bueno, teríamos, igual, mira, podemos probar unha das túas seccións, vamos probarla cun regalo un pouco máis fuerte. A ver que a xente... Conseguiríamoslo, ti crees? Penso que sí, non sei. Pois vámonos a intentar na seguinte. Ahora, damos paso, por tanto, ao concurso de Oleiros 5+0 con Adrián Baliño. A ver, non mires. Ai. Hoxe non sei. Xa non me acordaba que tiña que facelo tamén. Non sei se facer porra das túas... Como faz sempre. O caso é que Abel perda. Solo xogades a que Abel perda. Dá o mismo. Ainda que non aprendamos nada de Oleiros. Eu digo que acertas 2. Que acertas de 5. 2 de 5. Veña, 3. Eu digo 3. Así paso da mitad. María José vai acertar, que María José sabe moito. Non sei, a ver, que vergonza. Esta é a prova cando traemos xente de invitada de Oleiros, é a prova para saber se son de Oleiros 100%.
Dice, Bueno, viví moito tempo fora. Eso que... e o público que tal? Como vedes? Todas? Non. Martín dice Seguro que que non. todas. Veña. Veña. Primeira pregunta. Oi. Atención. Cando se inaugurou a Escola Municipal de Danza? Repito, de danza. Opcións. A, no 2000, B, no 2001 e C, no 2005. E a de danza é da túa concellería, María Como José? falle, Ui. Dios mío. Eu teño seis opcións, que os saibades. Non sei por qué me deixaron 6 opcións. Así que- Para repartir, non sei. Vale, dixeches 2000? A, 2000, B, 2001 e C, 2005. Bueno, eu a información a saco dos libros. De onde se debe sacar, A de Home, danza, a de danza. A de danza. Vale, eu creo que a teño. A de danza. Eu creo que é a teño. importante. Eu non, Ensinada Pero bueno. aí a cámara, a ver. A, O C. Kiko B, María José A Diversidade. e Abel C. A verdade é que agora faime dubidar. Eu penso que a B, a 2001. A que se inaugurou no 2000 é a de música. Eu creo que foi Pero, o primeiro de ollo, música. Non, porque o ano pasado se íbamos da súa- celebrar o 20 aniversario da Escola de Danza, o 2020. De feito, tiñamos, nolo parou a pandemia. Que pasa? Que pode ser... Que pola pandemia. Non, que o millor oficialmente ou ao millor desde que está dada de alta sexa o Claro, é o que- 2001, pero funcionando o fixo o do 2020 20 anos. Hai unha anécdota, sí, o dio o libro, que empezou, pero de forma oficial, penso que foi no 2001. Que sí que había xa Actividade. Se funcionaba, actividade sí. no 2000, vamos, pero para poñerse a camisa foi no 2001, por así Vale, o sea, decirlo. oficialmente, pero Sí. bueno, eu sabía que, o sea, que Pero bueno, aí igual, a súa claro. andaina empezou o sea, ano pasado fixo O caso 20. que a C seguro que non era. A C non era, Vale, non era. correcto. De feito, Pois non- bueno, claro, iba a decir, só acertou Kiko, pero María José tamén estaba no certo, pero bueno. Bueno, pues Vamos dámoslle un por- punto sí, a cada un. empate. Un punto a cada Bueno, un. como que ira, o sea, Sí, sí. Segunda pregunta. Onde se atopa o Parque da Liberdade? A, na parroquia de Liáns. Mira que hai parques, B, en Dexo. E C, en Nós. Ollo aí. Non vale mirar no móvil, por si acaso. Que a xente do público é moi Pois lista. non vou acertar ninguna, desta vez. Sí, home, algunha sí. Vai ao show. Non lo será. María José atesti. Ensina. Mima, C. todos a C. No, menos Jorge. Menos Jorge. Igual bueno. acertou solo él, acertou o Jorge. No, acertamos nós. É a C. É nós, sí, sí. Ademais hai Triple. hai unha anécdota moi bonita, igual María José conoce, que os veciños Se escoitades un teléfono, porque aquí estamos traballando tamén, entonces están chamando No. están chamando para pedir información juvenil a xente, vale? Que os saibades, está sempre a tope. eso, que os veciños fixeron o local onde se reúnen era a Casa da República. Eso pon tamén o libro e parece moi interesante. E mira, Parque da Liberdade. que a parroquia de Nos ten unha importante historia da época da República, tamén de loita contra o franquismo, non? Unha parroquia moi, nese sentido, foi moi loitadora. Mira, que o comentaba antes, digo, creo que hai unha pregunta en cada concurso de parques. Porque hai parques aquí a porrillo. Sí, 60 e tantos ou 70. Sí, Non sei can- o alcalde sempre dice hai non sei cuántos parques. Hai un montón. E sempre especifica. E non cachos de xardíns, parques. É unha maravilla. Pero bueno, reconto 2 María José, 2 Kiko e un Abel. Bueno, Que non pero sabía estou para como remontar, acertou, pero bueno, acertou. estou para remontar. Terceira pregunta, Viña. Esta ollo, Que acontecemento histórico ocorreu onde se atopa o Hotel Pazo do Río en Montroe? A. Houbo un concerto multitudinario. B. Houbo unha sede republicana. E C. Caeu un avión.
Home. Ollo. Porque o concerto xa sei onde foi. Non sei, igual houve outro. E nas pedras foi. Sí. De quen? O multitudinarios. A verdade é que é unha A cousa sala estaba a tremenda. barrer. Estaba cheo, sempre enchemos. Que é moi bonito encher en COVID, porque como son só 30 personas, sempre dices, enchemos, sabes? Pero ao final é o que é. Está ben, está ben. Bueno, a tedes, sí, non? Sí. Ensinada aí a cámara. Oh, Kiko, cae un avión? B. María José, C. Eu ben. No, pues era C. Cae un avión? Que é un avión de Iberia, no 1973. Sí. Foi bueno, aquí en Oleiros coñecido ese feito, sí. Home, claro. Claro, os que non somos doleiros non o vimos vir. Cando foi? No 1973. Bueno, tamén é verdad que eu non... Píllame non, lonxe, Sí, a mí non me coincidiu. Esta era rebuscada, pero era bonita, joder, que se Bueno, bonita no, bonita no, me refiero... Esta rebuscada pero é bonita. Llamativa. Foi Mira, precioso ver os mortos por aí, da verdad que dá gusto. Sí, Sí. foi en Montrove, creo que foi por chocou contra os eucaliptos, se non me equivoco. E eu, por exemplo, Que me ten malos son contado os algún eucaliptos, veciño que ainda ten, o xente daquela época que ainda ten pesadelos de cando chegaron ali e encontraron os corpos da xente entre o avión, e incluso un veciño mo comentara que seguía tendo pesadelos con aquelo. Claro. Uf, A noticia non é que sea bonita, que era históricamente histórica e importante. entretida, sí. O sea, que eu por exemplo non o sabía. E tampouco cos eucaliptos, que mira que xa dicen que son malos os eucaliptos, pues Pecín se ademais basura. Bueno, eso se foi o ademais que tiran escoitei, avións que abaixo. fora... Kiko dous, joder, digo dous todo o rato, Eu xa non dúas. estou para Dúas. remontar. María José pleno, tremendo. Bueno. Abel, unha. Bueno, E a xente do público está ben, María José pleno porque vai a un pleno ao mes, polo menos, que non lle queda outro. Cuarta pregunta. Cando se celebraba, esperemos que se celebre cando se poida, a Copa de Fútbol do Concello de Oleiros? A. No verán, na pretemporada. B. En inverno, no Nadal. E C. Ao final de cada temporada. Anualmente, antes do COVID, De existía fútbol, un torneo. ademais. De fútbol, Sí, ademais, que eu de A Copa fútbol... do Oleiros. A Copa de A Oleiros. Copa Oleiros, sí. Era bastante importante, a Sí, nivel deportivo. Era bastante cara a seguido eso. no Concello. No, é que a nivel deportivo o Concello de Oleiros móvese moitísimo. Y fútbol tiene un montón de equipos de clubes. fútbol. Pero bueno, Pois a verdade que non sei. a tedes. Veña, eu Eu vou teño. poñer unha, Ensinada vou aí. poñer. O B. Kiko A, María José A, Abel B, Ai, a e ver. a xente... Home, B, Jorge sacou uno despois de todos. Home, claro, despois de ver eses. Así non vale. Pois era para preparar cada pretemporada. Hoxe estou moi A enfadado, isto Ademais é un torneo, non é algo así, non, é un torneo onde o Concello dá premios, onde o Concello axuda. Bueno, o coordina o Concello, de feito, non? Sí. No, quero decir, neste A caso... entrega de premios fai a Concelleira de Deportes. Teresa, non? Sí. De feito, el e máis eu creo que xogamos unha final hai 2 anos. A última final de Copa Oleiros que eu... No, Creo, porque había non me acordo. moitas outras copas Xogamos, entonces encima ou xogamos. que? Tamén perdimos. Que foi Obrero Dorneda ali... En que Condús. campo? No, Condús no. Era o campo do Cristo Rei, que agora é o O de de... Santa Cruz. O dos Regos. O dos Regos, sí. Bueno, digo Santa Cruz porque Sí. xoga ali o equipo de Santa Tamén, Cruz, tamén. pero Sí. Que nos ganaron aí 1-0. Veña, que vou moi ben. Culpa túa, Primeira data da Mozi Radio. E repito, Mozi Radio. Tú espera que Radio estaba unha... Aspedra, Radio... No, Mozi Radio. Non é Radio Aspedras nin Radio Porta, Radio Mozi Radio. Exacto. A. 21 de marzo. B. 13 de febreiro. E C. 8 de febreiro. Ollo, Sí, repito. perdón. A. 21 de marzo. B. 13 de febreiro. E C. 8 de febreiro. De grabación ou de emisión? Grabación. Emisión... Grabación. Dios mío, que vou perder esta tamén. Non me lo Non puedo estou decir. seguro, Pois ti estiveche nas 3. Sí, tiven que en todas, en principio. Ai, Dios mío.
Pois non sei, Imos quedar mal, a ver. Vou quedar fatal, Dios mío. Ahora sí que vou quedar fatal eu no meu traballo, ves? Pois Bueno. nada, veña. A tedes? Sí. Ensinada aí. Kiko B, María José A e Abel B. Pois acertou María José. Pero por favor. Non estaba preparado. Pero que pasa? Lle dicho todas as preguntas. No. O 21 de marzo foi a primeira mozi en As Pedras, Kiko, Nuria máis eu. A primeira de todas. Sí, seguramente. O 13 de febreiro foi Radio As Pedras, que estamos eu máis Nuria, e Nacho, e Mario, e ti? Nuria creo que non. Nuria dinamizadora. Sí. E o 8 de febreiro foi a primeira de todas, foi Radio Porta, que estivestes aquí. Que estivo Nacho, estivo Mario, sí. Pois mira que alegría, Que seinas todas. Hai que facer reconto, que non é por sí, claro, machacar fai reconto. Sí, moi importante. Kiko sí. 3, María José pleno, espectacular. Bueno, a primeira foi así un pouco. Bueno, ainda queda outra, non? No, Xa van as 5. Perdí 5 xa. Acertaches unha. Non? Unha dúa. A mí non me sona. Sí, Sí, que acertaste. Sí, que acertei unha. Sí. Mira, gracias, Adrián. É que son máis majos. A mí cando me preguntan, ti por que te dedicas á xuventude? Por estas cousas, hombre, que son agradables. Perfecto, veña. Non, home, está moi ben. Sí. Bueno, pois... Xa está, xa recontamos, claro. Bueno, pois ala. Pois nada, con este 5+0, grazas, Adrián, por a preparación desta sección. Grazas, María José, por... Gracias a vos. Home, damos as grazas ao Concello que elixe concelleiras, o sea, están elixidas moi ben, que saben todo. E non está nada preparado, Quero dicir, non está nada preparado. Cando veñan outros, porque virá máis xente por aquí, políticos do Leiro seguramente, políticas, a ver se fan tamén, Cuidado, agora tedes o listón moi alto, Cuidadiño. Que igual cando invitemos ao alcalde, se non acerta todas, pasa a ser María José alcaldesa. Ay, Jesús, no, por Dios, por Dios. ¿Sabes? O alcalde sabe todo. O alcalde Sancho di, igual a da Mocirradio pode andar aí, pero os demais seguro. Non, sí. Pero bueno, na Mocirradio tampouco sei eu. Incluso enmenda calquera erro que poida haber no libro, así que... Como ves? Que había aí... Seguro. Bueno, pois nada, seguimos xa cunha sección musical, que a sección musical que nos trae, que por certo he de dicir que hoxe é toda unha sorpresa para min, porque estos días de agosto e tal, eu estive de vacacións tamén e non poidemos quedar para preparar esa sección, así que a ver que nos trae hoxe Kiko, así que dando a nota con Kiko González. Bueno, hoxe, Kiko, falamos de que grupo musical? De Foo Fighters. A mí encántame, porque xa Fu, quero dicir. Suena a Kung Fu. A mí, Fu, Suena sabes? a Kung Fu. Foo Fighters, pero Fu é unha palabra... Non é unha palabra, é unha palabra. O nome de Foo Fighters ven duns avistamientos de ovnis, supónse, durante a Dos Segunda Guerra UFOs. Mundial. Sí. Pero Fu... Quero dicir, iban moi rápidos, iban Fu! Ou algo así, quero dicir, que non ten... Non sei. Tonterías de las miñas, verdad? Nomes dos americanos. Pero rise Rocío, a min se ríe Rocío xa me chega, con que se ríe un... Supoño que vendrá dos UFOs. Sí, UFOs que lle ovni chaman. non en inglés. Sí. Bueno, os americanos. Supoñemos, porque... Sí, tampouco dá moita explicación. Nah, vale. Despois podemos preguntarlle a Nacho, que igual Nacho sabe. Conoces a Foo Fighters, Nacho? Sí? Home, 11 Grammys ten Foo Fighters, 11 Grammys. 11 Grammys? É que eu non os conozo de nada. Seguro que algún sí, mira. A ver. Os componentes do grupo son Pat Smear, Home, claro. Guitarrista. Ahora sí. Nate Mendel, baixista, Ai, con ese tamén. Taylor Hawkins, batería, e o máis importante, igual o coñeces, Dave Grohl, que é o ex batería de Nirvana. Bueno, Nirvana sona, me ves? Ves? Pero Do Parque Nirvana. Non de Nirvana do Leiro, justo, pero non me sona de nada máis. Este grupo é moi recoñecido en todo o mundo, son de Seattle, formouse no 1995. Hombre, de Seattle non, son de se dice Seattle. Miramos todos para Nacho, en plan, a ver se Nacho nos dice. The Man Who the World tampouco se dice.
Bueno, eso está no programa anterior, así que... Vale, sí, de Seattle. Ademais, dous músicos que son acompañar o grupo, que son músicos de sesión, que son multiinstrumentistas, que se chaman Chris Shiflett e Rami Jaffee. Este grupo naceu no 1995 en Seattle, ou Seattle, como preferirades. Seattle, no, eu cando escoito as películas é Seattle, ¿no? Oiches, podemos facer unha sección de inglés. Sí, non estaba. Bueno, pues nada, oye, a xente que nos está vendo, rapazada, algún que este estudando filología inglesa ou algo así, pode vir aquí a facer unha sección sen problema ningún. Se ten o B2 a chega. Bueno, ou aún, quero dicir, porque máis que nós... Teñen 10 álbums de estudio, 10 álbumes. E ganaron 11 Grammys, non salen as contas. Pues Pero será porque por unha canción o hai Grammys o mellor disco do ano, mellor videoclip, mellor interpretación. Como los Goya. Vale. Exactamente. Correcto, o sea, claro, é que... Entre os títulos máis destacados da súa discografía son Foo Fighters, o primeiro disco. Aí se corraron el nombre, Sí. One by One, no 97. Silence and Echoes, que do 2000, e Wasting Light do 2002. E teñen 5 EPs máis, o sea, discos pero máis cortiños. Discos máis cortos. Sí. Con covers, con versións tamén. Fíjate, oye, pero 11 Grammys son un montón de Grammys, Son. Teñen Grammy o mellor disco do ano por Nothing to Lose, mellor videoclip, mellor interpretación hard rock e moito máis. Vale, e así, claro, a min o nombre non me sonaba moitísimo, quero dicir, sonábame o nombre, pero se ahora mismo teño que poñer unha canción non son capaz. Que canción hai así como de cabeceira desta xente? Como 3, diría, moi potentes. 3 incluso? Pero non sei se as coñecerás. Bueno. Logo vou tocar unha, así que... Pero di alguna. Learn to Fly, The Best of You, Everlong. Tararea e alguna. No, que non lo vais a conocer, pero bueno, yo lo tararé igual. Pero temos aquí aos de Rockson, claro, que eses saben de música, A ver xente da radio igual. Vos sabedes algunha de... O sea, coñecedes Foo Fighters? Eso es un no. Dixeron, bueno... De oídos fijo. Vale. Pois a máis coñecida que vas tocar despois. Learn to Fly. Non é a máis coñecida, pero é a que máis me gusta a min, vaya. Bueno, eso está perfecto, correcto. En que ano comezou esta xente? No 95. Xusto despois de que Dave Grohl, que é o frontman, o líder da banda Foo Fighters, deixara Nirvana. Vale. É que sustituiu alguén... Bueno, claro, alguén tivo que sustituir porque Nirvana sigue existindo ou non? Nirvana, Kurt Cobain morreu xa hai tempo. Sí, é verdad. Ahora que decides xa me pode ir sonando, ves? Se foi al Nirvana. Sí, ademais, con algo de drogas ou algo así. Sí, é dos da xeración dos 27 anos. Amy Winehouse morreu con 27 anos, Kurt Cobain, Jim Morrison, creo. Entón, digamos que o tipo o Grohl non deixou Nirvana, senón que Nirvana desapareceu. Sí. No? Tampouco tiña moita liberdade para facer as cousas que el quería en Nirvana porque Kurt Cobain non lle deixaba. Entón, abandonou o grupo e montou o seu propio. E non lle foi mal, Non, home, 11 Grammys. 11 Grammys. Non sei se son moitos ou son poucos, son moitos. Para min, sí, É que non sei, porque o mellor ahora resulta que hai grupos con 45. Que non sei, é que non teño nin idea. Isto é como Resines cos Goyas, que ten máis Goyas que... non lle conozo tantas películas. Non, supoño que máis será a trayectoria, non ir gañando, o sea, todos os anos o mellor ir conseguindo un Grammy, porque a mellor hai anos que... Ti coñecías, María José, os Foo Fighters? Soname o nome, pero nada máis, non son nada, a verdad, pero non son... Non fago proba porque que eu de música... A súa homóloga de cultura temos que pedir que veñan os Foo Fighters, non? A Santa Cristina. E dice María José, sí, home, por pedir, pode despedir. Pode despedir. Acabasme de recordar unha anécdota dicindo de chamar os Foo Fighters, non? David Letterman é o conductor dun programa en Estados Unidos bastante coñecido, un programa musical. Este home acababa de sair dunha operación do corazón, non? E os Foo Fighters estaban de xira por Sudamérica. Entón chamou os Foo Fighters e fixo que parasen a súa xira para ir a tocar a Letterman porque é o grupo favorito
do conductor do programa. Ah, que guai. E foron. Foron. Mira, cando dixo, recordáchesme unha anécdota, dixen eu, unha anécdota cando estivo cos Foo Fighters, sabes, eu pensando aquí, bueno, cando coincidimos que entre os Foo Fighters, sabes? Te imaginas? estaría caralludo, ainda que fose de teloneros, que non? Hostia. Ainda que fose do teloneiro de Foo Fighters. Sí, ainda que actuásedes 3 días antes, non? Calentando o público, ainda que fas. Estaría super ben. E a rock son igual, cos Foo Fighters. Ainda que rock son teñen un rolliño máis acústico, máis fiti-fitipaldis, non? Ou así. Igual algún deses. Logo xa nos contaredes cale o voso os vosos músicos de cabeceira, os de Roxon, que non o sabemos. Temos que igual podíamos metelos nunha entrevista. A Roxon. Estaría moi ben. Non estaría mal, verdad? Bueno, non sei como ves ti, Adrián. Podía estar ben. Pues mira, oye, pues para a seguinte o mellor vos entrevistamos a algún de vos. Ai, por Dios, tampouco eu Bueno. en fin. Ás veces que temos trayectorias que levamos xa tempo facendo cousas, como María José, por exemplo, tamén, xa dixo que vos sodes o presente, o futuro, sodes todo, así que sodes, refeito aquí, sodes máis importantes que Desde nadie. logo. O sea, nin que a min, nin que nada. Así que, bueno. Bueno, pois, deixamos entonces aquí a túa sección. Algúna cousiña máis que comentar dos Foo Fighters? Dos Foo Fighters non. A ver. Vale, pois... Pero teño unha cousa que dicir. Que planeamos Adrián e máis eu. Mandar unha mensaxe de apoio a todas as comisións de festas. Espera, porque esta camiseta a xente que algunha xente que nos este vendo Seguro que lle son, soalle. Seguro. É das festas de Santa Cruz. das festas de Santa un día Cruz. especial como é a Xacobebo, pero das festas de Santa Cruz que esta Do Xacobebo. É que as festas son moi listos, O que pasa é que esta semana xa non era a semana anterior a que hubiera sido para min a semana máis unha das semanas máis especiales do ano. Sabemos que hai xente que lle gustaría facer, pero obviamente non procede, non se pode. Mandarlle aí un saudiño, un ánimo, a verse para o ano que ven estamos todos ali na Plaza de Lians. Correcto. Algo que añadir, Kiko? Nada máis, agora xa. Vale, pois deixámolo aquí. Mensaxe de apoio a todas as comisións de festas, xente que leva anos facendo que a xente dos pueblos teña unha semaniña, 2-3 días de festa, que facer que haxa 2-3 días de festa significa un traballo casi anual. Que aquí eran 5, de feito. Aquí son 5 días de festa, por tanto, xa che digo eu que o ano enteiro de traballo anual. Moitas grazas por todo ese traballo que estades a facer. Non vos preocupedes porque estaremos a pé do canón cando vai as primeiras festas, cando saia a primeira alternativa de festas, porque o mellor non se poden abrir as festas como foron vai ir de forma paulatina, pero se as comisións empezan a pensar algunha cousiña, ali estaremos a xuventude, as casas da mocidade, estaremos todos os que poidamos nese tipo de eventos, que, por certo, o Concello de Leiros non para de facer cousas culturais en rúa, etcétera, etcétera, e a verdade é que é un orgullo estar aquí neste Concello porque non se parou, non se parou moitas cousas. Outro día escoitei un concerto dunha banda boísima en frente dun bar en Santa Cruz. Da música na rúa. Na música na rúa, perfecto. Acábame de sair a vena xornalística. Veña, imagínate. Tira para diante. Poñéndonos na situación de que houbera mocio o ano que ven, na época do verán tal, podía ser un especial tremendo traer aquí a alguén da Comisión de Festas de Santa Cruz e daquela, se o COVID está ben, esperemos, para preguntarlle que este ano hai... Ese non hai para o ano que ven, incluso para este ano, quero dicir, podemos traerlos para que nos conten como foi, como é de duro ser da Comisión de Festas cando ven o COVID. Si, ademais é toda a xente nova que bueno, que tamén está moi acorde co programa, vamos, me refiro que todos os da Comisión, polo menos de Santa Cruz, e moitas outras de Mera. De eso, sí. Hai xente nova. De todas formas, aproveito xa que estades este tema, pois para ir adiantando que si todo vai ben, desde Xuventude imos facer 2 eventos, un para o mes de setembro e outro previsiblemente para primeiros de outubro. Deste ano ou do ano que ven? Sí, non, deste ano, 18 de setembro, pois seguramente estamos aí ultimando cos rapaces que organizaban todos os anos o Basticore, pois un evento con DJs
e música en vivo na zona da pista de skate de Bastiagueiro, onde se facía sempre o Basticore. Exclusiva, Bueno, absoluta. vos irei pasando información para que... E despois, seguramente, a primeiros de outubro, volva o Rock and Rolleiros. Bueno. Estamos aí falando a ver como se pode facer isto, pero bueno, e creo que os Rock and Rolleiros están aí, bueno, pode ser bueno, outro tamén, o que pasa que outro vai ser a primeira vez que se faga e vai a ser así como unha cousa moi de andar por casa, que é eso, é decir, non, eles tiñan moitas ganas de facer algo e entonces vai a ser, bueno, pois xente que vai participar voluntariamente, non, bueno, pois vai ser, pero bueno, porque teñen ganas de xuntarse e facer cousas, non? E vai estar moi ben seguramente, pero vai ser un pouco experimental. E despois os Rock and Rolleiros estamos vendo a ver se podemos traer algún grupiño pois de certo renombre. Pero bueno, estamos aí. Pero madre mía, quen invitamos hoxe, Dios mío. Saiu a vena xornalística. Exclusiva, o que pasou xa logo xa foi... Oye, bueno. Pois nada, quedámonos con iso. Quedámonos con que eu non teño nin idea de Oleiros no 5+0. Con que María José sabe o todo. Bueno, tampouco. Quedámonos con Foo Fighters, con todo o que nos ensinou hoxe Kiko, e ademais con ese mensaxe de apoio ás comisións de festas, con esas dúas exclusivas da posibilidade dun Rock and Rolleiros e dun Basticore homemade, non? Un pouco homemade. Adaptado. Sí. Un pouco adaptado ao tema do COVID, as circunstancias. E nada, recordarvos, como vos recordo en todos, seguimos abertos, seguimos para vos todos os proxectos que teñades, todas as ideas que teñades a través da web e de pasade por aquí, por a Casa das Pedras ou pola Casa de Porta Aberta, e aquí vos estaremos agardando para seguir comezando, porque aquí facemos as cosas dende a mocidade para a mocidade. Así que quedámonos con Kiko González, despedímonos xa con Foo Fighters e Learn to Fly. I'm looking for satellites. Make my way back home and learn to fly. Think that I'm losing patience. It can wait one night. I'd give it all away if you give me one last chance. And we'll live happily every trap if you just save my life. Run until the angels said everything's alright. But I'm looking for a sky to save me. I'm looking for satellites. I'm looking for something to help me burn up bright. I'm looking for complications. Looking for satellites. Make my way back home and learn to fly. Make my way back home and learn to fly.
looking for satellites, looking for something to help me burn up bright. But I'm looking for complications, looking for satellites. Make my way back home and learn to. Gracias.